Buenas tardes, señoras y señores. En nombre de la región, permítanme darles la bienvenida y agradecerles mucho su asistencia aquí al Centro Cultural Marcos Valcárcel y a los que nos ven en directo en la retransmisión que hacemos en streaming a través de la web de la región, laregion.es. Vamos a hablar hoy en el Foro de la Región de poesía en galego. Y para acercarnos a la obra de uno de los más destacados poetas gallegos, contamos con la presencia de Claudio Rodríguez Fer, que es director de la Cátedra de Poesía y Estética dedicada a José Ángel Valente en la Universidad de Santiago. Toda la obra poética en gallego de Valente se ha reunido por primera vez en el libro Cántigas de Alén, editado por Oubirnos, que hoy se presenta aquí en el Foro de la Región. En ese menester, nadie mejor que el que mejor conocedor de la obra del poeta orensano, su amigo Claudio Rodríguez Fer, que además, desde la dirección de la Cátedra del Poeta, custodia, cataloga y estudia todo el material que en su día donó Valente, unos 7.000 libros que componían su biblioteca personal y que fueron el origen de la creación de la cátedra. El profesor Rodríguez Fer ha publicado media docena de libros sobre Valente, ha hecho una decena de ediciones de su poesía e innumerables artículos, conferencias y seminarios sobre la figura de este ourensano universal. Y ya, sin más preámbulos, dejemos la prosa en castellano para escuchar hablar de poesía galega en la conferencia del profesor Rodríguez Fer. Claudio, cuando quieras. Muchas gracias por esta presentación. Tamén a todos por estar aquí no Foro de la Región, no que precisamente tamén estivo convidado nunha ocasión o propio José Ángel Valente. Eu acompañei a Valente moitas veces nos seus actos en Ourense. Unha desas ocasións foi precisamente no Foro La Región. Vou falar un pouco da poesía galega de José Ángel Valente, pero circunstanciándoa, claro, tamén na súa procedencia especificamente ourensá, como é normal. Porque, como todos sabedes, José Ángel Valente naceu en Ourense, concretamente no ano 1929, na rúa Bedolla, nunha casa que hoxe en día xa non existe, non? E, claro, el criouse, formouse nos seus primeiros estudos primarios e secundarios en Ourense. Por tanto, Ourense é o caldo de cultivo do poeta, de alguna forma. Decía Rilke que a patria do poeta é a infancia, pois ben, nese caso, a infancia ourensá é a patria de José Ángel Valente. E realmente nunca deixou de selo malia o distanciamento xeográfico, porque Valente vai ser un home que rode moito polo mundo, e tamén malia outros distanciamentos que terá con Ourense que teremos ocasión de comentar. En todo caso, Valente en Ourense non só se formou como persoa, tamén como poeta, senón mesmo como galego. E isto foi así porque Valente coñecerá moi cedo a algúns intelectuais galeguistas dos moitos que había en Ourense, a chamada en algún momento Atenas de Galicia, e ali, claro, con eles, neses cenáculos nos que os encontra, ou mesmamente nas súas casas, nalgún caso, pois descubrirá Galicia, porque Galicia en aqueles tempos non era evidente, había que descubrila. Estamos falando dos anos da inmediata posguerra. De maneira que para Valente, por exemplo, foi fundamental ter como compañeiro no instituto que hoxe se chama Ramón Otero Pedrallo, a Antón Risco, o que logo será gran escritor e investigador, porque este, ademais, o poñerá en contacto con Vicente Risco, o seu pai. Claro, Vicente Risco era un sabio extraordinario do que Valente aprenderá moitas cousas sobre Galicia e moitas cousas de cultura en xeral. Porque Risco tiña como Valente unha formación e uns intereses tan galegos como universais. E isto vai ser unha constante tamén na vida de Valente e mesmo na poesía galega de Valente. Galeguidade, pero tamén
universalidade. Por iso, o ciclo das Cánticas de Alén será dedicado a Vicente Risco co subtítulo, digamos, de mestre, non? Porque, efectivamente, para Valente foi un mestre. A parte que el tiña relación con outros intelectuais de Ourense que coñeceu, como o propio Ramón Otero Pedrallo, e tamén como Xaquín Lorenzo, o etnógrafo Xocas, que era, ademais, amigo da súa familia, non? De maneira que todo isto vai influir no feito de que Valente escriba poesía en galego, cousa moi rara naqueles anos da inmediata posguerra. Hai que ter en conta que cando Valente empeza a escribir, o galego, lóxicamente, non soamente non estaba no ensino, sino que non era práctica habitual na cultura. Estamos falando dos anos 40. Os primeiros artigos e os primeiros poemas que Valente publica están, pois, escritos en castelán. Ademais, nun medio moi peculiar, porque o seu pai, que era un home moi religioso, afiliará a Valente ás Xuventudes de Acción Católica. De maneira que os primeiros escritos de Valente serán publicados na revista Aurea, que era o boletín diocesano de Acción Católica en Ourense, e claro, o boletín juvenil, digamos, non? E claro, aí Valente publicará o seu primeiro artigo, que se chama La piedad en el adolescente, e o seu primeiro poema, que se chama A María. Pero a María non se refire a unha noiva que tivese, sino que, lóxicamente, se refire a Virxe María. Estamos, pois, ante un poeta moi precoz, porque estes poemas, estes escritos, comeza a facelos aos 15 anos, Valente empeza a publicar aos 15 anos, e, polo tanto, claro, dado o contexto, estaban escritos en castelán. Así tamén estarán escritos en castelán os seus primeiros poemas profanos. O primeiro poema non religioso de Valente vai ser o titulado Momento, que é un soneto que publicará nunha revista de Ourense que se chamaba Posío, outro microtopónimo, claro, moi ourensán. Aquí xa aparece temática amorosa e xa se trata de outro tipo de poesía, pero tamén sigue escrita en castelán, como algúns outros poemas que el comezará a publicar xa en Santiago, concretamente no xornal vespertino La Noche. Porque, e aquí é onde está o gran cambio, Vicente Risco vai a poñer en contacto a Valente cun intelectual que vivía en Santiago, que dirixía a páxina literaria de La Noche, que naquel momento era o diario máis cultural e máis literario que había en Galicia. Entón, Valente empeza a mandarlle poemas que se irán publicando en esa páxina literaria de La Noche. Neste momento, Valente, ademais, está tamén nunha situación de tránsito, porque Valente acaba os estudos de ensinanza media en Ourense e decide ir estudar Dereito por desexo, fundamentalmente, do seu pai, a Santiago de Compostela. Por lo tanto, estes poemas que el comeza a mandar dende Ourense a Santiago son o preámbulo da súa chegada posterior a Santiago de Compostela xa como alumno universitario. O curioso é que un destes poemas aparece escrito en galego. É un poema do ano 1947, cando Valente ten 17 anos. Por lo tanto, é un poema tamén moi precoz, pero é dobremente precoz. É precoz porque é un poema dun rapaz moi novo, pero é precoz porque é un poema en galego dun rapaz moi novo. E iso non fora visto nunca en Galicia, porque dende a Guerra Civil non houbo ningún outro escritor novo que non tivese publicado en galego antes da guerra, que escribise algo en galego ou que se publicase algo dele en galego ata José Ángel Valente. Nese sentido, Valente é un pioneiro no uso do galego por parte da mocidade existente naquel momento en Galicia. Non hai outro poeta coa súa precocidade no uso do galego, salvo precisamente outra ourensá, que é Pura Vázquez, non? Outra precoz neste sentido, non? Pero realmente Valente se converte por dereito propio nun fito histórico. A parte do valor literario que teña o poema,
ese poema xa sociolingüísticamente ten unha enorme importancia, unha enorme trascendencia histórica. É o primeiro poema que publica un mozo en galego despois da Guerra Civil. Ese poema chámase Finisterre e é un poema tamén moi significativo, porque é un poema de temática lendaria, é un poema, por así decirlo, vinculado ás lendas do mar, como o seu título xa fai prever, non? Posto que se chama Finisterre, e ten un trasfondo completamente céltico, celtófilo ou celtista. De onde lle podía vir a Valente esa conexión co celtismo? No Ourense, que ademais é unha cidade de interior, non? E que non está aberta ao mar. Pois probablemente da influencia de Vicente Risco, que efectivamente foi sempre un gran celtista e unha persoa moi interesada nas conexións de Galicia cos países celtas, non? Así que o poema Finisterre fala desas lendas nun ton milagreiro e, claro, convertiuse, co paso dos anos, no único poema de Valente escrito en Galicia, moitos anos antes, claro, de retomar o galego xa na súa madurez. O poema, para non cansarvos falando eu todo o tempo, para que escoitedes de alguna maneira a voz de Valente, di así: Finisterre. Polos meus ollos romeiros páxaros buscan o mar. Finisterre, chan extremo, beizo de escuma e de sal. Mais alá de Finisterre, ceo desfollado o mar de peixes insomnes, cansados de mariñar. Miñas maus desatan ventos maduros baixo o luar. Os ventos saben as rutas incertas de San Olaf. San Olaf, santo e pirata, na costa brigadiñán. Non aprenderei máis nomes para por no meu santoral. Santiago, Pedra e Silenzo, San Columbano, Pombal, Milagreiro, Nauta engrosa, Mares Greva, San Brandán. Polos meus ollos romeiros, páxaros buscan o mar. Barco de néboas insomnes, o inmoble mar terminal. Feríronme terra adentro, morriñas de me afogar. De ter os labios frolidos de lento e virxen cristal. De dicer cantigas náufragas, coa boca chea de sal. Finisterre, Hermovixía, ladralle o mar como un can. Ben, este é o primeiro poema que se escribiu en galego por parte da mocidade despois da Guerra Civil, e este é o primeiro poema de José Ángel Valente, que, como vedes, non está nada mal, aínda que se trate dun poema que el considerou sempre adolescente, claro, está escrito con 17 anos, e nunca o incorporou a ningún libro, nin siquiera a este libro que estamos hoxe comentando, que é Cántigas de Alén. Non obstante, como a mí me parece importante que todo o mundo coñeza este poema, sobre todo se está interesado na poesía galega de Valente, e como el sempre me pediu que en todas as edicións que fixemos de Cántigas de Alén realizase a introdución, meto sempre o poema na introdución. O poema non está no corpo do libro, porque Valente non o incorporou, pero si está na introdución para que todo o mundo poida lelo e poida coñecelo. Isto é unha constante nas 3 edicións que publiquei en Vida de Valente e tamén nesta cuarta. A parte das outras edicións que hai tamén bilingües, pero non galego e castelán como as que se publicaron en Vida de Valente, sino tamén en galego catalán e en galego francés. Ben, dito isto, Valente marcha a estudar a Madrid, en Santiago de Compostela soamente está un ano, e claro, Madrid xa non é un ambiente moi propicio para continuar escribindo en galego, de forma que se vai alongando literariamente da lingua. A continuación, unha vez que acaba a carreira, empeza a ter fillos, despois de casar, etc., dadas as malas perspectivas
intelectuais, culturais, laborais, políticas que había na España de Franco, como tantos outros, Valente pensa en marchar ao exilio, non? En marchar á inmigración, digamos, ao exilio simbólico, non é que tivese que marchar, pero el se sentía afogado, digamos, en España, e consigue, efectivamente, un posto importante como lector na Universidade de Oxford, no Departamento de Estudos Hispánicos. Así que se traslada a Oxford, onde pasará 3 anos, onde terá outro fillo, e onde perfeccionará o inglés. Oxford tampouco era un lugar propicio para que recuperase o uso da lingua galega José Ángel Valente. Pero, cando termina o seu lectorado en Oxford, Valente decide opositar ao funcionariado internacional en Xenebra. Xenebra converteuse na segunda sede das Nacións Unidas nos anos 50, aproveitando que ali había infraestructura que se creara para a Sociedade de Nacións despois da Primeira Guerra Mundial. Entón, despois da Segunda Guerra Mundial, cando a ONU decide ter unha sede europea, escolle Xenebra, que é unha cidade de tradición internacional. Entón, Valente, que sabía inglés, porque acababa de perfeccionalo en Oxford, que sabía, por suposto, as linguas románicas que estudara na súa carreira, aparte de ser nativo falante en galego e en castelán, pois claro, sabía francés, sabía italiano, sabía portugués. Con este bagaxe foi fácil aprobar esas exixentes oposicións ao funcionario internacional e pasará de Oxford a Xenebra. Se en Oxford estivo 3 anos, en Xenebra estaría laboralmente uns 25. E, de feito, vai morrer en Xenebra, aínda que xa alternando con residencia en outros lugares. Iso quer decir que Xenebra foi o lugar da madurez de José Ángel Valente, onde pasou máis anos da súa madurez. E ali en Xenebra sí que o ambiente era propicio, paradoxalmente, para volver a escribir en galego. Por que razón? Pois porque en Xenebra había miles de inmigrantes galegos, e particularmente miles de inmigrantes galegos galegofalantes, posto que os emigrantes que ían naturalmente por Europa adiante non eran precisamente os señoritos das cidades, non? Eran, claro, a man de obra empobrecida do campo, o proletariado periférico, o periurbano, que era o que se vía obrigado, o que estaba nesa necesidade para ter que emigrar. Así que Valente se vai encontrar ali con moitos galegos. O galego é unha das linguas máis faladas en Xenebra, naqueles anos. Aínda hoxe, escoítase a miúdo falar galego en Xenebra. Houve moitos emigrantes galegos ali. Así que, claro, cando el chega a Xenebra e descobre que hai tantos emigrantes da súa terra, cando descobre, ademais, que moitos destes inmigrantes eran de Ourense, porque Ourense é un das provincias, claro, que deu máis contingente de inmigrantes, Valente quere escoitar de novo o galego e quere cultivar de novo o galego. De feito, contoume a min, teño mesmo grabado e publicado en alguna entrevista, que el ia a estación de tren de Xenebra a recibilos moitas veces, a recibir eses galegos inconfundibles, cargados de paquetes, non? Que chegaban, claro, a un mundo completamente descoñecido e do que, sobre todo, descoñecían por completo o seu idioma. E aquí comeza o compromiso de Valente coa emigración. Valente vai dar clase de francés mesmo e de outras disciplinas a eses emigrantes. Vai facer o que hoxe chamaríamos talleres de lectura, non? Con eles. Vai tratar de culturizalos. Incluso vai a escribir panfletos reivindicativos en francés para defender os dereitos dos seus compatriotas proletarios. Eles non sabían facelo, nen tiñan esa capacidade idiomática, ni siquiera o mellor intelectual para articular ben a protesta, pero sabían moi ben cales eran os abusos e que era o que había que decir e o que había que protestar. Isto comentaban yo a Valente, e Valente, xunto con outros intelectuais, digamos, orgánicos que había entón traballando nas Nacións Unidas, non? Tamén galegos, moitos deles, pois
axudábanos da maneira que podían, entre outras cousas, organizando con eles asambleas e mesmo escribíndolles os panfletos reivindicativos e as proclamas en francés. Isto demostra que, efectivamente, para Valente a galeguidade non foi soamente unha actividade literaria ou cultural. Era un verdadeiro compromiso profundo, social, un verdadeiro compromiso fondo que revela moito da súa personalidade, porque Valente era un dos intelectuais máis prestixiosos e dun rigor intelectual máis extraordinario que deu nunca, dende logo, España. E non obstante, non se lle caía ningún anel para estar codo con codo traballando con estes inmigrantes galegos. Tanto é así que el mesmo, xunto con outros colegas, fundará, xunto a outros proletarios galegos, a Sociedade Emigrante A Nosa Galiza, que aínda hoxe existe. En esa Sociedade Emigrante, Valente falará en varias ocasións, el mesmo elaborará cos outros compañeiros os seus estatutos e estará vinculado con ela ata o final. Tanto é así que no libro que agora reunimos da súa poesía galega completa hai un poema que se chama Subnocte, inspirado por estes compatriotas inmigrantes, no que puxo, efectivamente, unha dedicatoria explícita aos compañeiros de A Nosa Galiza para que a nosa terra, a nosa Galiza, sexa efectivamente nosa, non? Porque, polo que se veía, era de outros cando había tantos galegos que tiñan que estar fora porque non podían comer na súa terra, non? De maneira que, neste sentido, a Sociedade Emigrante A Nosa Galiza foi leal sempre á memoria de Valente e aínda hoxe podemos ver no seu local social, e fun ali a falar moitas veces ao longo das últimas décadas, e teñen moi orgullosamente un retrato de Valente co poema que Valente lles dedicou manuscrito, ali posto, e coa dedicatoria que acabo de mencionar e que por primeira vez aparece neste libro, porque en vida de Valente aparecía soamente o poema, pero a mí me parece moi significativo para que se entenda ben o poema e a súa circunstancia que apareza tamén a dedicatoria expresa aos emigrantes galegos. De maneira que esta conexión tan imprevista, aparentemente, de Valente cos galegos galegofalantes, nada menos que en Xenebra, en Suiza, vai motivar que rebrote nel o uso literario tamén do galego. É dicir, unha vez que Valente usa o galego coloquialmente, non como en Madrid, non como en Oxford, onde non tivo nunca ocasión de falalo habitualmente, entre outras razóns tamén porque a súa familia tampouco falaba. Valente primeiro vai casar cunha andaluza, despois vai casar cunha vasca, non había esa conexión ni siquiera na intimidade, pois entón, ao tela con estes inmigrantes en Suiza, Valente volve a escribir en galego. E o detonante vai ser unha conferencia que el dea sobre Afonso X Sabio, o rei culto e poeta da Idade Media, cando se dedica en 1980 o Día das Letras Galegas. Entón, a Sociedade A Nosa Galiza encarga a Valente que faga unha conferencia sobre a poesía medieval e, en particular, sobre Afonso X Sabio, temas que os que Valente realmente lle gustaban moito. Entón, neste contexto, Valente mergúllase de novo nas cantigas medievais, nas cántigas, como el sempre preferiu decir, e rebrota nel un conxunto de cántigas, concretamente de 7 cántigas, escritas por primeira vez en galego dende o poema Finisterre do ano 47. O sea que hai unha paréntese de 1947 a 1980 para que rebrote en Valente a lingua galega. Rebrota con esas 7 primeiras cántigas que están conectadas ás súas lembranzas, aos seus recordos de Galicia e particularmente de Ourense, que é unha das grandes protagonistas desas cántigas. Claro, Valente, aínda que estivo fora moito tempo, viña aquí de vez en cando a visitar a familia e, polo tanto, pois había elementos tanto familiares e afectivos como tamén xeográficos da propia cidade,
que, de alguna maneira, marchaban logo con el a Xenebra e en Xenebra pois se sustanciaron nestes poemas. Por exemplo, un deles é o enterro do seu avó, do avó médico que el tivo, que foi un enterro que o marcou especialmente porque contou cun pranto ritual espontáneo das chamadas choronas, desas mulleres que seguían o féretro chorando e cantando as virtudes do difunto. Isto, para o mozo Valente, claro, foi moi impresionante e quedou na súa cabeza para sempre. Pois ben, cando empeza a escribir en galego en Xenebra, décadas despois, o que saen son recordos como este, que poño como exemplo, porque non podo analizar poema a poema, pero este é un dos máis significativos. Entón, ese enterro tivo lugar no que daquela se chamaba San Ciprián de Viñas e que hoxe parece que chamamos San Cibrao das Viñas, non? Ao que tamén está vinculada a región neste momento precisamente. Pois nese lugar foi enterrado o avó de José Ángel Valente con ese pranto ritual. Entón, tantas décadas despois, el escribe un poema referido a esa morte que deixou un gran baleiro, por iso fala do grande corpo do seu avó, porque era un home que efectivamente ocupaba, como el decía, moito espazo, máis que moitos homes xuntos, e que dirixe ademais a súa mai, porque era o seu avó materno. Escoita, mai, voltei. Estou no adro onde aquel día o grande corpo do meu avó ficou. Inda oio o pranto. Voltei, nunca partira. Alongarme somente foi o xeito de ficar para sempre. Trátase de un poema efectivamente moi importante, non só pola lembranza familiar de tanta duración e impacto na súa vida e obra, senón porque tamén termina dicindo voltei, nunca partira, non? Alongarme somente foi o xeito de ficar para sempre. Estes dous versos tan significativos e tan impresionantes que tedes aquí en Ourense inscritos no Parque das Mercedes. Pois ben, efectivamente, este poema revela que alongarse somente foi o xeito de ficar para sempre. Valente rodou moito polo mundo, estivo na India, estivo en África, estivo en América, viviu en moitos lugares de Europa, pero sempre estivo tamén en Galicia e sempre estivo tamén en Ourense. A proba está en que dende eses lugares do mundo escribe justamente estes poemas sobre eses recordos de Ourense. Porque, aínda que pareza que está lonxe, tamén, de alguna maneira, está aquí. Estes poemas, estas 7 cánticas de Alén, foron publicadas no ano 1981, con prólogo de Xesús Alonso Montero, que, por certo, foi compañeiro de clase de José Ángel Valente na Universidade de Madrid, e editados por Isaac Díaz Pardo nas súas beneméritas edicións do Castro. Pero, claro, Valente non se contentou con eses 7 poemas primeiros. Valente vai seguir escribindo poemas en galego, nos que vai tratar xa temas máis variados e máis universais. Moitos deles conectando, eso sí, con escritores galegos. Por exemplo, outra vez con escritores medievais ou con escritores, digamos, contemporáneos pero non actuais, como pode ser Rosalía de Castro, a que dedica un impresionante poema. Pero tamén con poetas máis contemporáneos de Valente, como Luis Pimentel, ao que dedicará un texto, como Rafael Dieste, que lle inspirará unha elexía, e, sobre todo, como Manuel Antonio, un poeta que el descubriu na súa mocidade a través de Vicente Risco e que sempre foi importante na vida e na obra de Valente. De feito, nun deses poemas que el publica na súa mocidade, que publica no xornal La Noche, xa hai unha cita de Manuel Antonio moi coñecida do seu poema Sós, ou SOS, que di: fomos ficando sós, o mar,
O barco e máis nós. Eso xa está nunha cita do Valente case adolescente. Pois ben, Manuel Antonio volverá a reaparecer tamén nas Cántigas de Alén moitos anos despois. Son compañías, digamos, fiéis que el terá sempre ao longo da súa vida. Sobre cada unha delas se podería dar unha conferencia, pero abonda aquí con mencionar estes nomes significativos. Ourense volve a aparecer no ciclo das Cántigas de Alén tamén a través dos seus amigos, do propio Antón Risco, dos seus amigos ourensáns, que tamén aparecen, por outra parte, na súa obra en castelán, pero na obra en galego tamén particularmente. E aparece como gran amigo tamén o propio Río Miño e, sobre todo, as pontes, ese tempo que se vai polo ollo de luz da ponte do que el fala, porque sempre que ven a Ourense, tamén Valente, claro, isto é unha tristeza inevitable, ven a miúdo a un enterro, alguén que morre, algún parente ou algún baleiro que se produciu na súa ausencia, e entón, claro, empeza a asociar Valente a Ourense ao lugar onde se morre, onde morren os seus seres queridos, claro, porque aquí é onde estaba ou onde estivo durante moito tempo a súa familia, boa parte dela. Porque Valente non perdeu nunca, claro, o contacto familiar con Ourense, pese a estar tantos anos fora, e a non volver a vivir xa nunca máis a Ourense desde os 17 anos, pero estes encontros e reencontros non sempre foron tampouco afectivos ou non sempre foron os mellores dos posibles. Valente é un home de espírito extraordinariamente crítico e, polo tanto, había moitas cousas de Ourense que non lle gustaban. Non porque foran específicas de Ourense, tampouco lle gustarían de ningunha das outras cidades da posguerra franquista, como podedes imaginar. Só que el coñecía, claro, mellor as de Ourense e, polo tanto, aí terá pois algúns encontronazos. Por exemplo, Valente escribe un poema dedicado ao Cristo de Ourense, o famoso Cristo da Catedral de Ourense, e o presenta un concurso literario un pouco por satisfacer ao seu pai, que era moi religioso e que adoraba ese Cristo. Claro, por razóns políticas, o xurado da época franquista, se imaginades como sería, como hoxe só que franquista, entón, pois, claro, o cal empeoraba as cousas, pois, claro, o poema non levou o primeiro premio. O primeiro premio levou un franquista, un falancista, como non podía ser menos. Isto molestou a Valente. Claro, ese falancista hoxe en día ninguén o coñece como poeta, non o vamos a mencionar, pobre, nin o poema pasou a historia. Coñecemos, en cambio, o poema de Valente, pero ese non levou o premio. Entón, cousas cacicadas como estas, que Valente sabía, porque no xurado estaba Vicente Risco, que lle contaba o que sucedía dentro, non? Co cal, pois claro, Valente parecía, claro, que se distanciaba aínda máis dese Ourense caciquil, pero, como digo, a través de episodios que non eran específicos de Ourense, porque en todas as outras cidades de Galicia e de España pasaría exactamente o mesmo ou peor. Logo tamén, isto sucedeu, claro, nos anos 50, pero nos anos 60 volverá a ter outro desencontro. Por exemplo, neses anos se lle pide, dende o Concello de Ourense, que faga o pregón do Magosto, unha festa de moita tradición en Ourense. El non facía pregóns, Valente era un escritor de primeira categoría que se dedicaba a facer a súa obra coa máxima exigencia posible nun contexto verdadeiramente internacional. Non obstante, como a petición lle viña do seu lugar natal, e como el lembraba con cariño, claro, esta tradición popular, pois quere facer o pregón. Ademais, como el di, o pregón era polo San Martiño, lóxicamente, como el di, débolle a San Martiño un milagre, porque para que fixera o pregón escribiulle a súa querida irmá Pilar, que el adoraba e que, segundo el, non lle escribía nunca. Entón, decía, considero un milagre do santo que miña irmá Pilar me escriba. E, efectivamente, escribiulle para pedir isto. Como el adoraba a súa irmá Pilar, e como viña de Ourense, evidentemente aceptou, e o fixo con moito gusto, un pregón moi interesante, que estivo inédito en vida de Valente e que eu publiquei na enorme compilación de ensaios
do volume correspondente das obras completas de Valente, que é onde se publica aí por primeira vez. Bueno, pois Valente envía o pregón, non pode vir a dalo el persoalmente, porque estaba traballando en Xenebra, lese aquí o pregón no Concello, e ao día seguinte, o xornal La Región, precisamente, fai crónica do suceso criticando o pregón, dicindo que era un pregón demasiado intelectual, que ademais non estaba en verso, porque, claro, Valente non pode facer poesía de encargo, é dicir, Valente, a poesía, naturalmente, tenlle que sair do fondo. Se hai un encargo, fai unha cousa en prosa, pero non pode improvisar. Podería improvisalo, porque facer versos tiña destreza para facer os que quixera, pero eso non sería poesía, sería para ele un fraude. Por lo tanto, fai un pregón explicativo, moi risquiano, seguindo as teorías precisamente etnográficas de Vicente Risco e de Xaquín Lorenzo, e o pregón non lle gustou ao cronista naquela ocasión de La Región. E entón, claro, a crónica saiu moi negativa. Isto, claro, disgustou moito a Valente. Primeiro porque lle parecía como un desaire, non, da súa cidade natal. Pero, en segundo lugar, porque encima a súa irmá Pilar se sentía culpable por telo captado para que fixera isto por Ourense e aínda por riba yo critican. Non, pois claro, lóxicamente pareceulle moi mal a Valente, deulle un gran disgusto. Son deses desencontros, non, que foron sucedendo con Ourense. O ano pasado, se mal non recordo, cando eu estiven dando un recital poético inesquecible xunto a Carmen Blanco e Olga Novo na Asociación Vía Bella, pois aí se personou no acto Maribel Outeiriño e me pediu precisamente ese pregón e unha explicación do que pasara con el en La Región, cousa que lle din, e efectivamente saiu un artigo e o propio pregón en La Región como desagravio aquela crítica de aqueles tempos e dándolle, ademais, expresamente, pois, de alguna forma, o recoñecemento que merecía a José Ángel Valente. Ben, este é un deses desencontros, pero logo tivo máis. Hai mesmo cartas a José Ángel Valente que demostran como, efectivamente, houbo algúns momentos de tensión entre Valente e Ourense aínda en anos posteriores. No libro que eu dediquei ás relacións de Valente con Ourense, o primeiro volume da biografía intelectual que estamos facendo na Cátedra de Valente sobre José Ángel Valente, o que se chama Valente Vital, Galicia, Madrid, Oxford, non? Son volumes de 500 páxinas, dedicamos o primeiro á xuventude, á infancia e xuventude de Valente, o segundo, circunstanciado en Xenebra, Alta Saboia e París, pois é a madurez de Valente, e o terceiro se ocupará pois do final de Valente, o período de Almería. Entón, no primeiro volume, no que falamos das relacións con Ourense, precisamente poño de manifesto dúas cartas, unha delas que obra na Cátedra Valente, onde está o arquivo de Valente, porque na Cátedra Valente hai máis de 10.000 cartas, non? Máis de 10.000 cartas, que se di pronto, dirixidas a Valente, de toda a intelectualidade europea, americana e, por suposto, galega, non? E tamén de moitos familiares e de moitos amigos. Entre esas cartas hai unha que el dirixiu a Segundo Alvarado, onde mostra pois tamén a súa crítica co maltrato que, segundo el, Ourense dá aos intelectuais. Esta carta conservámola porque Valente moitas veces, cando eran cartas que consideraba importantes, pois facía copia delas, non? Hai copia dunhas 1000 cartas de Valente, aparte das 10.000 ou máis de 10.000 que el mesmo recibiu, non? Entón, aí mostra nesa carta a Alvarado a súa actitude crítica con Ourense. E logo temos tamén aquí presente a Julio Rivera, que me facilitou, por mediación da súa filla Raquel Rivera, unha carta que Valente lle dirixiu a él tamén en actitude moi crítica con Ourense a propósito do maltrato que, segundo Valente, pois recibían aquí os intelectuais. Mais en concreto,
en ambos casos, Vicente Risco, ¿no? De forma que, claro, estes son desencontros que foron distanciando en algún momento a Valente de Ourense. Pero, claro, cando entramos no terreo dos afectos, resulta que na súa poesía aparece un amor extraordinario polas súas lembranzas de Ourense e particularmente polas persoas que el amou en Ourense. Unha desas relacións de amor que a veces se expresa con odio por non estar á altura das expectativas que ten un do obxecto amado, claro, pois non estar este obxecto amado como un quixera que estivese, non? A realidade é complexa. Pero, en todo caso, Ourense ten, para ben e tamén a veces para mal, pois unha enorme importancia na poesía de Valente. O momento máis crítico da poesía de Valente reunida en Cánticas de Alén co mundo, digamos, de Ourense, ou relacionado con Ourense, é o que se refire á Guerra Civil. Porque, claro, Valente foi un neno da guerra, viviu a Guerra Civil de neno. Naceu en 1929, entón é esa xeración dos 50 que son os nenos da guerra. Pero un neno que, claro, logo ten lembranzas e que, aunque non tivese unha visión moi consciente do que pasaba, veía que pasaban moitas cousas, sobre todo que desaparecían persoas que non se podían volver a ver, non? E tamén, ás veces, claro, de como isto afectou a súa familia. Por exemplo, o seu pai, que foi detido durante a Guerra Civil. E iso que o seu pai, como dixemos, era un home católico e moi religioso, pero dunha enorme dignidade que se negou a participar nas sacas e paseos aos que estaban obrigados algúns dos chamados cabaleiros ou falanxes de segunda liña que, de alguma maneira, mobilizou o incipiente Estado franquista. Entón, o pai negouse a facer esas atrocidades e, por ese motivo, foi detido. Podemos ler como mostra un pequeno párrafo dese momento que, de maneira máis ou menos abstracta, se refire a esta atitude do seu pai. Dice: víanse dende o balcón da casa as luces, lonxe, moi lonxe, de Santa María de Melias. Tamén dende aquel balcón deberíase ouvir posiblemente o pranto polo Andrés Nieto. Claro, este Andrés Nieto, evidentemente, é un das persoas desaparecidas, non? Dice: o pranto polo Andrés Nieto, que morreu ou foi morto de seguida aos comezos da guerra, non sei onde. Eu tiña 7 anos, neno de familia de ben e moi cristiá e de dereitas, e cun tío frade, gracias ese andadas a Deus, quen tiña morto naquel intre en moitas nacións, mas non na nosa, invicta. O caso é que a min, na invicta, todos parecíanme vencidos, que tamén poderíamos dicir apagullados ou dados. Penso en embargantes que algúns andaban máis estroncados que outros. Cecais por iso, meu pai levoume a visitar os seus máis apagullados amigos. Chamábanlles roxos, inda que pola cor, home roxo, can rabelo, un non se decatara tanto. Levoume cabo deles ao mosteiro de Oseira. Si, ali fiquei eu, neno, ollando os roxos. Eles tamén me ollaran, e non sei que sorte de troque houbo ni se ollar. Ende xamais o esquecerei. Roxos, polo seu malfado, ben se vía que o eran, coitados. Entre eles, o Abelardo, da chocolatería, que foi fornecedor dourado da miña meniñeza. Ficaba un sobrecollido e case que con desexos de chorar. E non había para facelo nin causa nin porqué, supoño agora. Aqueles roxos tiñan sorte, ían sobrevivindo, estaban alí. Outros non estaban, ou xa non estaban, ou nunca estiveran, para sempre. Meu pai, inda que dereiteiro e do corpo dos cabaleiros de Santiago, ou falanxes de segunda liña, negouse a saír ao mencer nos camións, para que tiña que ter saído nosos cativos, non nos sabíamos, e foi arrestado. Ninguén nos clarexaba o segredo. Nos íamolo ver no arresto
e el ficaba malencónico. Efectivamente, bueno, o texto sigue, aquí se ve como, claro, Valente conservou sempre tamén esa dignidade do seu pai, porque é moi fácil botar, digamos, as culpas sempre sobre o inimigo e decir ou demonizar o inimigo dicindo que ele é o responsable de todos os males e obrar en consecuencia en contra dese enemigo. O difícil é cando é o amigo, cando somos nós mesmos os que cometemos esas atrocidades, o difícil é, nese momento, rebelarse contra a indignidade e manter a decencia humana. Iso fixo o pai de José Ángel Valente e é unha lección que el nunca esqueceu. Sempre o recordou e este texto que está escrito na súa senectude así o demostra. E ese exemplo é moi importante porque Valente vai ser así. Valente, entre outras moitas cousas, vai facer sempre honra ao seu apelido. É un home valente. E foi valente cos inimigos, de feito foi sometido a un consello de guerra polo Estado franquista, e máis, é o único escritor español que foi sometido a un consello de guerra por un escrito literario, porque hai moitos escritores españois que foron sometidos a consellos de guerra por actividades militares, por participar na contenda, que sei eu, como Miguel Hernández, que morreu na prisión, ou como Antonio Buero Vallejo, que foi compañero de prisión de Miguel Hernández. Pero, claro, acusábanos de participar efectivamente como milicianos na Guerra Civil. Pero por un escrito literario só hai un escritor en España que fora sometido a un consello de guerra, que é José Ángel Valente, polo conto El uniforme del general, do que non teño tempo a falar aquí, pero que efectivamente é un feito tamén histórico, porque por escribir un conto moi poucas persoas no mundo foron sometidas a un consello de guerra. E logo, claro, a outra mostra de valentía de Valente é a de ser valente non co inimigo, como foi co franquismo, sino co amigo, cos correligionarios antifascistas. Por exemplo, cando os comunistas, os socialistas, os republicanos, moitos deles no exilio cos que el colaboraba contra a ditadura franquista, cometían torpezas ou injustizas que a él non lle gustaban, foi sempre o primeiro en denuncialo. Dáballe igual, digamos, que fose políticamente incorrecto, por así decirlo, facelo. De maneira que el sempre mantivo ese rigor intelectual e político cun espírito claramente libertario e nunca aceptou nin nos anos do franquismo, en que moitos calaban para non perxudicar a causa antifascista, nunca aceptou, por exemplo, o estalinismo, os seus crimes, as súas censuras. El colaborou moi a miúdo con comunistas en moitas actividades, pero sempre con comunistas críticos e sempre criticando a aqueles ortodoxos que non poñían en cuestión o que el consideraba un capitalismo de Estado opresivo e algunhas veces ata social fascista. De maneira que, nese sentido, Valente tivo o valor de defender as súas ideas radicais, humanistas, comprometidas, revolucionarias contra os inimigos, contra os fascistas, contra o franquismo, pero tamén contra os supostos amigos, contra os antifascistas que moitas veces tamén deixaban moito que desexar. Creo que esa lección probablemente a aprendeu precisamente do seu pai. E xa que sucedeu o feito en Ourense, quero mencionalo aquí. Ben, é moito máis o que poderíamos decir, pero supoño que debo de ir terminando. En calquera caso, vou facelo cun fragmento no que Valente mostra a súa relación de alguna forma de amor-odio con Ourense. De feito, el lle puxo un nome literario a Ourense relacionado coas burgas, esas burgas que a él tanto fascinaban na súa infancia e cuxas augas salutíferas el iba a recoller moitas veces coa súa tía madriña Lucila, a que el adoraba e que é unha das persoas a que lle dedicou máis poemas e que viñan con esas augas a casa para combatir con elas as miasmas da morte e que eran augas tan grosas, un tanto cheiro, que había que batir previamente en casa para poder inserilas. Pois ben, por esa razón chama
a Ourense Augas Quentes, non? Moitas veces se refire a Ourense con este nome. E por isto que na rúa José Ángel Valente, que existe en Ourense, pon debaixo do seu nome Señor de Augas Quentes, non? Ese é un título simbólico, título poético, pero que efectivamente ten que ver con ese topónimo literario que ele inventou. Hubo un momento en que Valente estaba tan enfadado con Ourense que non quería que figurasen nos seus libros que nacera en Ourense, non? Entón, eu teño as cartas co editor literario de Seix Barral, que era o gran escritor Pérez Ginferrer, que aínda vive, que foi moi amigo de Valente, que tamén é amigo meu, que me ten contado moitas cousas destas, en la que, claro, para poñer na lapela do libro, Ginferrer lle pide a Valente o lugar e a data de nacimento. E Valente lle contesta dicindo que a data que lle dá, pero que o lugar que non o poña. Entonces Ginferrer insiste, dice, pero como non vou poñer? Ademais, Valente dá alternativas, dice, pero pon Galicia, pon un sitio máis amplo, dice, pero que non sea Ourense. Entonces, claro, Ginferrer dice, me parece moi impreciso, ¿no? O sea, nunca se poñen nas lapelas dos libros, naceu en Galicia, naceu en Andalucía. Entón, Valente discute con él, pero claro, finalmente accede, non? E finalmente aparece Ourense. Pero ben, esta anécdota revela un pouco esa relación conflictiva. E eso se reflicte tamén neste texto, co que podía terminar, porque sabes que van ser justamente as 9:30, que di desta maneira. É o comezo do texto en prosa Pasearo de Prata Morta, no que fala precisamente logo do seu pai. Eu nacín en Ningures, ou non nacín. Ou nacín de ter nacido, se ben cadra, nun lugar que xa non existe. Por iso lle chamo Augas Quentes. Non lle atopo outro nome na miña memoria, por máis que nela furgo. E por iso ninguén podería probar que non se chama asín. Ou pode que Augas Quentes fose o nome da face non visible dun lugar que Cecais se designase no mapa doutro xeito. Entón, vais a ver ti onde eu nacín de ter nacido, digo. Porque tamén a casa onde coido aqueceu este presunto nacemento ten sido demoída, e xa nada fica dela, nin cimentos, nin ren. Fantasma, imaxe da lembranza, parque de San Lázaro, santo moi da miña devoción, o probe Lázaro. Porque, efectivamente, claro, a vida de Valente xirou en Ourense sempre en torno ao parque de San Lázaro. Primeiro na Rúa Bedolla, onde nace e pasa a infancia, e logo porque a súa familia precisamente acabará instalándose ali. Lázaro será, entón, unha figura permanente. Aí se ve a fidelidade ourensá ou retro-ourensá de Valente, na que os non coñecedores de Ourense ou da biografía de Valente non reparan. É que o segundo libro de Valente chámase Poemas a Lázaro. Por que este interese por Lázaro? Significa Lázaro, claro, a figura bíblica que significa o renacido, non? O home volto a nacer, resucitado. Aquí se trata unha resurrección espiritual, unha resurrección poética. Pero de onde lle ven esa querencia? Pois probablemente do parque de San Lázaro. Santo moi da miña devoción, o probe Lázaro, decía. Polo tanto, Ourense está na médula da poesía galega de Valente e mesmo, como tamén demostra a súa obra castelán, da súa poesía toda. Ourense aparece moito máis do que parece, non? Na súa poesía e tamén mesmo ás veces na súa obra en prosa e de alusións que fai a determinados escritores, incluído a Valentín Lamas Carvajal, por exemplo, porque Valentín Lamas Carvajal foi o primeiro poeta que, segundo Valente, el viu. Non persoalmente, claro, que é un escritor do século XIX, que non podía telo visto en persoa, pero sí a través da estatua que existe del, se mal non lembro, no Parque do Posío. Polo tanto, claro, o primeiro poeta que Valente viu tridimensionalmente foi precisamente de neno Valentín Lamas Carvajal, impronta que el logo recordará tamén nalgúns dos seus escritos. En suma,
que, despois do que acabo de dicir, creo que podemos certificar con absoluta seguridade que Valente, aínda que volta a través da literatura, da poesía ou de actos como este, realmente nunca partira. Así que debemos de retomar eses dous versos que mencionei ao principio e que o resumen todo. Alongarme foi soamente o xeito de ficar para sempre. Nada máis e moitas grazas. Muchas gracias, Claudio, por tu presencia aquí, por compartir con nosotros tu enorme conocimiento de la obra de Valente y de su vida, ¿no? Ha sido muy enriquecedor. Espero que en la crónica que publiquemos mañana en La Región no te sientas mal y no sirva esto de conflicto entre tú y La Región. ¿Alguna pregunta que queramos hacerle? Hola. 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 Mira, yo soy mexicano. Me llama la atención lo que dice sobre el Parque San Lázaro, porque Valente hace un libro que se llama Maestro Cantor al poeta cubano, que tú conoces, ¿no? Sí, Lezama Lima. José Lezama Lima, ¿no? Y lo curioso es que José Lezama Lima dice que somos seres de resurrección, no tantamente espiritual, sino físicos. Él apostó a eso, Lezama Lima, ¿sí? Y es interesante. Entonces, habrá algo ahí, no solamente espiritual, sino esa tendencia entre influencia entre Lezama y Valente, porque tuvieron la carta, además lo visitó en Cuba, ¿no? Sí. Y otra cosa que me llama de Valente es que siempre se fue crítico y se atrevió a criticar a esta escritora española acerca del repudio que tenía hacia la Concepción, también amiga de Lezama Lima, ¿no? Que recibió también premio. Entonces, ¿qué opinas sobre todo esto? Sí, Valente no seu período de Xenebra tivo unha gran amizade coa filósofa María Zambrano, coa que colaborou moito, sobre a que escribiu. Ela tamén escribiu moito sobre a poesía de Valente, porque de alguna forma era o encontro do poeta filosófico que era Valente coa filósofa da razón poética que era María Zambrano. Entón, a través de María Zambrano, Valente vai coñecer algunhas personalidades que van ter importancia na súa obra. Unha delas galega, por exemplo, Rafael Dieste. Curiosamente, Valente coñece a Rafael Dieste a través de María Zambrano porque ela era amiga del por ser da mesma idade, da época da xeración do 27 e coñecerse do período republicano e da Guerra Civil. Pero outro vai ser José Lezama Lima, o gran poeta e novelista cubano, ao que, efectivamente, Valente visitará en Cuba, en La Habana, no ano 1967. Curiosamente, na Cátedra Valente, que se conservan todos os libros e as cartas e demais de José Ángel Valente, temos a edición de Paradiso de José Lezama Lima, a primeira edición, a edición cubana, dedicada a José Ángel Valente o último día do ano 1967, é dicir, o 31 de decembro de 1967. O sea, sabemos que o día de Noite Bella de 1967 Valente estaba en La Habana en casa de José Lezama Lima, por esa dedicatoria, ¿no? E, claro, quedou fascinado por Lezama Lima, pola súa obra e tamén pola súa produción, non só no terreo escrito, sino tamén oral, porque Lezama Lima era como Otero Pedrallo, deses oradores impagables, e entón, claro, vaille chamar na súa obra, nos poemas que lle vai dedicar, sempre maestro cantor. Cando se fala dun maestro cantor nun poema de Valente, ese é Lezama Lima. Valente consideraba como un gran escritor a Lezama Lima e conectaba con él en moitas cousas, sobre todo de tipo espiritual, digamos, nas que podríamos considerar misterios órficos. Pero eso non quere dicir, claro, que tiveran unha identidade, unha identificación noutros aspectos, digamos, máis concretos ou mesmo máis religiosos, non? A Valente lle interesaba moito a religión cando trascendía a ortodoxia e cando trascendía
digamos, o ámbito do eclesial, que pasaba ao espiritual puramente ou ao místico, se queremos, que é o que realmente lle interesaba, e aí, nese terreo, é onde que se podería entender máis con Lezama Lima. No resto, era unha persoa, claro, de mentalidade, por así decirlo, máis materialista e máis agnóstica, non? E, polo tanto, en moitos destes aspectos non coincidía ou non coincidiría tanto con Lezama. Aínda así, el lle envía a Lezama un libro dende Xenebra que é a Guía Espiritual de Molinos, que é un místico español perseguido pola Inquisición, do cal Valente fixo unha edición precisamente animado por María Zambrano. E o libro non chegou nunca a mans de Lezama Lima, que, segundo contan, de maneira máis ou menos irónica, foi vedado na aduana cubana por consideralo un libro de espiritismo, claro, que se chama Guía Espiritual, non? Pero, bueno, en calquera caso tamén puido ser que se perdese porque, como podedes imaginar, pois moitas veces os envíos internacionais a determinados países pois non funcionan ou non funcionaban perfectamente, non? Sí. Isto falamos, pero quería reseñalo. María Zambrano, como todos os filósofos, a maioría dos filósofos, cando se plantea a duda en que se diferencia o home, ela di el hombre más allá de la bestia y la planta. En vez de dar unha argumentación, María Zambrano, entre comillas, e di: hoy andaba debajo de las aguas sin que fuese milagro comparable, hoy andaba debajo de la muerte y no reconocía sus cimientos, andaba a la deriva por debajo del cuerpo, confundiendo los dedos con los ojos, hoy andaba debajo de mí mismo sin poder contenerme. Y cierra comillas, dice el poeta de hoy, José Ángel Valente, debajo de sí mismo y debajo de las aguas, de la propia vida y de las aguas de la creación confundidas, el hombre cuando se suelta. Me parece, cuando lo leí, transmitincho, porque que unha filósofa da entidade de María Zambrano para responder unha resposta filosófica de tal entidade, entre comillas, e cita a Valente, sin facer ningunha argumentación propia, me pareceu dunha profundidade intelectual e filosófica que el foi capaz de expresar nun poema. Exactamente, sí. Verdadeiramente, Valente se presenta na súa poética como un poeta do coñecemento, non? É famoso o seu ensaio sobre coñecemento e comunicación, no que ela aposta pola poesía concebida como coñecemento. Unha cousa, un escrito como que ti acabas de ler neste momento, demostra que efectivamente o era e verdadeiramente moi fondamente, porque esa é a proba, por así decirlo, non? Que unha filósofa de primeira categoría exprese as súas ideas filosóficas máis profundas a través do texto dun poeta, revela que efectivamente ese poeta é un auténtico iluminado, non? Porque sin argumentación, sin logos, por así decirlo, solamente a través da intuición poética é capaz de expresar o que nin siquiera a filósofa expresa coas súas propias palabras. Nese sentido, Valente é un poeta verdadeiramente profundo e verdadeiramente extraordinario. Valente é un fenómeno verdadeiramente extraordinario. Moitas veces o decimos, e, bueno, parece que como hai moitos extraordinarios, pois, ou todos usamos un pouco, pois non é tan importante. Pero, efectivamente, é un caso verdadeiramente insólito. E iso, ademais, o teño comprobado con outros filósofos e con outras personalidades de outras culturas. Porque Valente, que conecta coa mística cristiá máis radical, que conecta tamén coa mística cabalística dos xudeus ou coa mística sufí dos islámicos, non? Desprovista sempre, claro, das súas categorías eclesiais ou primariamente religiosas, pois, claro, eu moitas veces me preguntaba, a mí me parecía aquilo fascinante e profundo, pero me preguntaba ata que punto o era, e me gustou falar con filósofos e con pensadores e con expertos neses pensamentos, e realmente eles
efectivamente, árabes ou xudeos, non? A ver que decían, que interpretaban, si realmente Valente era un pouco superficial ou non chegaba ao fondo das cuestións ou realmente chegaba e a superaba. Todos coincidiron no mesmo, en que chegaba ao máis fondo, a superaba e máis, lles ensinaba a eles ao seu propio pensamento, a súa propia tradición espiritual e cultural. Isto é impresionante, como fixo, efectivamente, con María Zambrano. Por eso que Valente era unha persoa, un intelectual de unha categoría verdadeiramente infrecuente e extraordinaria. Non é de extrañar que sexa de interese en todo o mundo e que, por exemplo, haxa teses de doutoramento sobre a súa obra xa nos 5 continentes da Terra. Non son moitos os escritores contemporáneos dos que hai teses de doutoramento nos 5 continentes da Terra. De Valente, hainas en Europa, por suposto, hainas en América, tamén por suposto, hainas xa máis raro en Asia ou en África, pero tamén as hai ata en Oceanía. Polo tanto, eso creo que di algo. É un verdadeiro poeta, ou poeta pensador, se queremos, como te acabas de mostrar, universal, que é o que revela a autenticidade dun poeta e dun pensador, a súa universalidade. Pero precisamente por ser universal tamén é moi local. Poucos escritores hai máis galegos ou máis ourensáns que Valente e por iso tamén, ao mellor, precisamente por ir tan a raíz máis universais. Muy bien, tenemos tiempo para una pregunta más. Sí. Sí. Do que falabas antes. Sí. En que ano foi expedientado? Eso foi en 1971. É dicir, José Ángel Valente escribiu un conto que se chama El uniforme del general, no que de alguna maneira, baseándose nun episodio real que sucedeu na Guerra Civil, fai burla dun general indeterminado, porque excuso decir que non di que é franquista, nin que aquero é España, non se di nada diso, pero, claro, os generais, o exército español deuse por aludido. Entonces denuncia o conto e, como era o exército, pois o somete a un consello de guerra. Por fortuna, Valente naquel momento estaba en Xenebra, en 1971. Entonces é combinado a vir a casa, a volver a España para ser xulgado. Evidentemente, o abogado e el mesmo se decata que non debe volver, porque se ven vai ir ao cárcere. O seu abogado era Gregorio Peces Barba, o coñecido abogado e logo político socialista e constitucionalista, non? Eu teño toda esa correspondencia na cátedra Valente, claro. De maneira que é xulgado en rebeldía. Como non ven, é xulgado igualmente e é condenado. Pero, como non se pode condenar en carne viva, pois se lle condena prohibindo o libro e secuestrando. De forma que todos os libros que estaban polas librerías son requisados e os que había na editorial tamén van parar ao cuartel onde son queimados. É dicir, que todos... Isto é como na Inquisición, cando non se podía queimar en vivo, pois se queimaba en vera efigie, non? Entonces, pois efectivamente, é queimado o libro e destruído. Por fortuna, como o libro, claro, por eso coñeceron os militares, xa saíra, pois algunhas persoas conservaron algún exemplar, empezando por Valente, que tiña algúns en Xenebra. Grazas a eso se conservan algúns exemplares como recordo, pero son moi poucas as persoas que chegaron a telo. Durante o proceso, claro, a Valente se lle retira, precisamente, claro, por non presentarse en España, o pasaporte español. Co cal, isto é moi grave, porque, claro, era un funcionario internacional, e para colmo non vivía en Suiza, porque nese momento Valente deixou de vivir en Xenebra, que era moi cara, e comprou, por razóns familiares, que non vou explicar aquí agora, unha casa en Colombe-sous-Salève, que é unha localidade fronteiriza da Alta Saboia francesa, que estaba ao lado de Xenebra, pero que tiña que pasar todos os días, claro, a fronteira
para ir a traballar, porque vivía en Francia nese momento, nos anos 70. Entón, claro, ao retirarlle o pasaporte era un problema, porque era un indocumentado de repente. En Suiza, que era? Non era suizo, non era francés, era español sin pasaporte. Entón, isto lle ocasionou moitos problemas, e isto demostra que Valente, que empezou sendo un emigrante intelectual, se alguén que marcha porque quere, buscando unha vida mellor, acaba sendo un exiliado político, porque nese momento, nos anos 70, convértese nun exiliado político. Non pode volver a España se non é para ir ao cárcere. Co cal, entón, o emigrante convértese en exiliado. E por esta razón, Valente busca a forma de solucionar os seus problemas, polo menos de conseguir un novo pasaporte. E busca unha axuda a través das vellas amizades franquistas que el tiña dos anos que estudara en Madrid, non? Algúns dos compañeiros, da xente que el coñecera nos colexios maiores ou na carreira, eran franquistas, dos que se quedaron aquí, porque excuso decir que se Valente se hubiera quedado en España, hubiera sido ministro, hubiera sido o que el quisiera, non? Coa capacidade extraordinaria que tiña, coa brillantez que tiña, hubiera sido captado inmediatamente para a nomenclatura do poder, como outros compañeiros del. Un destes, que foi captado e que tamén era un gran intelectual e con unha gran capacidade, era Manuel Fraga Iribarne. De maneira que Valente, que coñecía moito a un irmão de Fraga Iribarne, porque era da idade del, porque Fraga era maior que Valente, co que Valente tivera moita relación e que morreu, por certo, de maneira moi temperá no famoso accidente do barco que houbera indo á illa de San Simón, que afogaran moitos mozos, normalmente casi todos falanxistas, un deles foi o irmão de Fraga Iribarne. Entón, como Valente fora un amigo do irmão, pois Fraga de alguna maneira tiña unha certa querencia por Valente, aínda que non coincidiran políticamente. E entón, temos na cátedra Valente todas as cartas que se dirixen Fraga e Valente, e incluso o cuñado de Fraga, Robles Piquer, que tamén vai participar, que tamén foi ministro, non? Que tamén vai participar deste intento de axuda. E é moi interesante ver que este intento de axuda sérvelles para que a Valente lle deixen un pasaporte, pero non un pasaporte normal para poder moverse, sino un pasaporte só de retorno. É dicir, lle consigue o Estado franquista a través destes amigos, que non eran calquera amigo, que era Fraga Iribarne, que xa fora ministro, que nese momento era embaixador en Londres, e que era Robles Piquer, pero ainda así non consigue máis que un pasaporte non de ida e volta, sino solo de volta. O sea, era un pasaporte para volver ao cárcere, para volver para España e non regresar. Pero claro, ese pasaporte que só era de volta, a Valente en Suiza e en Francia e era útil, polo menos tiña un pasaporte. Ainda que moitas veces na fronteira os funcionarios decían, pero que pasaporte máis raro, son pasaporte de ida, non pode volver usted a sair. Dice, no, pero entonces, de que se trata isto? Non? El tiña que explicar, sí, dice que, decía Valente con moita sorna, con moita retranca, xa sabedes que tiña moito humor negro, decía, sí, é un pasaporte de volta porque a ida xa se supón que será alá arriba, non? Sí, porque xa non há lugar a viaxar por máis países. Bueno, pero eso yo consiguen efectivamente estes amigos e entón o que non consiguen é o que ambicionaba ele, tamén Peces Barba, o seu abogado, era que fora sobreseído, claro, o Consello de Guerra. E por que non o consiguen? Pois dillo moi expresamente Fraga Iribarne, e por iso é tan interesante esa correspondencia. Porque lle di, nós te podíamos axudar en moitos aspectos, non? Da vida civil, pero na militar non. Na militar non podemos facer nada. Como é, se fora un xuízo normal, por exemplo, un xuízo do TOP, do Tribunal de Orden Público, dos xuízos aqueles que se facían no franquismo, non? Pois entón, aí sí poderían axudalo. Pero era militar, e no militar nin Fraga Iribarne mandaba nada. O cal proba que a altura de 1971 España seguía sendo o que foi en 1936, unha ditadura militar, onde os militares gobernaban o país como un cuartel e realmente pois tiñan o poder absoluto a maneira fascista e nin siquiera os
a inteligencia civil dese mesmo réxime podía nada ante eles. Entón, por eso é interesante observar con detenimento esa correspondencia que publicamos, escribí moitos artigos sobre eso, na prensa e tamén en revistas, tamén está publicado no volume correspondente de Valente Vital, Ginebra, Saboya, París, non? Porque é dese período. Muy bien, Claudio, pues te emplazamos a un nuevo foro en el que hablemos de esto. Ben, pois eu encantado, todo o que sexa a falar de José Ángel Valente e máis en Ourense, pois será para min un gran placer. Muy bien, muchas gracias.